A Alameda de Rianxo sal ocio seu novo aspecto. O alcalde da localidade, Adolfo Muíños, salientou que o obxectivo principal desta actuación foi respetar a súa esencia. Un dos principais cambios produciuse na iluminación, xa que os novos xardíns irán equipados con lámpadas LED. Respetar a esencia da Alameda de Rianxo e a súa contorna foi o obxectivo principal das obras. Así o indicou o rexedor da vila rianxeira, Adolfo Muíños, cando se referiu ás obras que se realizaron neste lugar. Destacou que un dos grandes cambios produciuse no chan, mantendo o mesmo material natural con unha mestura de terra con cemento. Isto foi pensado tamén para que filtre correctamente a auga e axude ao mantemento das árbores. Rematadas as obras, estamos de alguma maneira valorando un pouco o resultado. Hai aspectos que, desde logo, son moi positivos, cambiou a iluminación, aproveitamos tamén para cambiar a iluminación, evidentemente, o firme é moito mellor que o existente, máis chan, eliminarnos algúns problemas tamén que había de enlamado da zona, e incluso pues, tamén de determinada, non filtraba onde deberían ir boa parte das augas, cousa que se mellorou co trazado novo. Adoptouse unha decisión basicamente que é facer unha actuación acorde co que son as alamedas, o que acorde co que son as zonas de arborado, que é permitir pois tamén a permeabilidade do chan para que pois, como acontece na Alameda de Santiago, non, que as árbores necesitan o seu sustento ben pois de permitir que a terra pois siga filtrando eses nutrientes, esa auga aí. Aquí adoptouse esa mesma decisión para que mantuvera ese espírito tradicional de sempre dunha alameda de arborado. Os novos farois irán equipados con lámpadas LED que darán luz ao coñecido como campo de arriba. Ademais de máis eficientes, estas lámpadas iluminarán mellor o espazo, e confirmou que haberá baños no lugar. O equipo de goberno e os arquitectos que deseñamos esta actuación, que preservar un lugar tradicional como é o campo de arriba pasa pois por efectivamente manter na medida do posible mellorado o que poidamos un chan tradicional de terra misturado neste caso cunha certa dose de cemento para mellorar un pouco a dureza do espazo, pero sin deixar de perder a súa esencia como lugar de pensando nas árbores que dominan e son a parte fundamental do campo de arriba, non? Este proxecto de restauración contou ademais coa participación dun biólogo para analizar cada raíz das árbores para determinar así que partes había que respetar e cales talar para aplicar un fungicida.